interpretar cosas a mis compañeros, quería agradecer a colaboración de estos alumnos que están evidentemente que nos representaron aquí, tamén por certo equipo da biblioteca, a todos eles representados neste acto pola compañera Gracias a todos. Eu pediría un aplauso para todos eles. Pero os señores aquí non lo vistes por aí, non? Ainda non está na residencia. Pero sí que temos alguén aquí que é unha persona que non vai a xorar, verdad? Este sí que non vai a xorar, verdad? Eu presento con moito cariño, no caso que tenemos o meu plano, e dá gusto presentarnos a Ken. Que se presente aquí. Ken, que se presente aquí. Eso. Sí, va. Bueno, eu agradezo o convite. É unha complicación estar nas telas, porque somos 4, non queríamos alongar a cousa moito, falta, eu teño que, según me pediron, intermediar, para pensar, ir intercalando. E a novela está a mitad, un poquinho máis variante. Non me dou tempo máis, claro que tamén me xexo, non me quero. Nin hasta aquí vou a acabar de ver. Pero o que lin está suficientemente cheo de suxerencias para poder decir algunhas cousas. Primeiro, quero agradecer a Xavier o convite para estar aquí con ele. O primeiro libro que saquei de poesía, a persona a quen se me ocorreu a min na miña inocencia de primeiro escritor naquele momento para que me pudera ler e darme unha idea, foi aí. Estuve un día atrás hasta que topei e dixen, mira, farían un favor con este punto de atrevemento, e el fíxome ese favor. Hai cousas así que non se esquecen, non? Tranquilamente nos podía decir que tiña moito traballo, que unha vez que o leo que era unha merda, pero non. E bueno, iso é moi bon. Iso demostra que teño pensado bastante pensados. O que é moi non? Mira, con esos 2 anos, acórdame dunha persona que quero falar despois, Torreiro da Arzúa, que un día traéndome no coche para ali, díxome: ti sabes que foi a persona máis lonxeva da Arzúa? E dixo, pois non. Dixo, fulana de tal. Chegou que se sé por 150 anos. Dixo que había constancia documental porque iban os netos cobraban paja todos os netos. Hasta un día que veo unha inspección, isto é de creer, vamos, o banco nunca moita inspección tuveron. Entón, un día chegou unha inspección e podía o inspector os carnés da xente. Dixo, vamos a ver, usted ven cobrar a paga de súa agua, que usted ten 94 anos, dixo, logo súa agua ten 150. E dixo, ou máis. E se perder a conta. E gústame moito que cada día, cando vas a unha presentación, eu sorpréndome cos alardes tecnolóxicos, non? Neste caso, grabación, microfonía, ordenadores, pantallas, proxectores. E en cambio o que se está presentando aquí é algo que nos vai levar a todo o contrario. O libro, eu aseguro, cando abran as músicas non van coa lectura. E lévanos a algo íntimo, que é o que creo que hasta hoxe en día polo menos permite que a literatura siga sendo algo que se entende como bo base, ainda que non vaya rodeada de tecnoloxía. Despois gustoume moito, que isto está hecho de referencias. Salva, que estuvo aquí lendo ao final, tuvo unha vacilación fonética aí cunha palabra, que realmente o que ela dixo primeiro, pero retrucou para decir o que poñía o papel,
é o que realmente vai unido ao que dixo despois, vou explicar. Ela dixo, conversación e non acabou, e o que quería dizer a conservación. Pero falaba do galego. Pero é que a conservación ten que ver coa conversación. Entón non se engañou nada. Eu creo que hai que fomentar a recría. O mismo que nos becerros, na serie. Vou dar un exemplo. Hai unha amiga miña que é profesora de infantil, que ten un alumno de 4 anos que vai os fines de semana onde os seus avós viven en Cádiz. Outro día presentaron a mí nun sitio dicindo que era de Lalín, zona de Navalleiros, de xente así, arroutada. E xe, non, por non se lo dicíamos lo de Cádiz. Dicíame que o rapaz este ten moita admiración por seu avó. Entón, un día estaba na clase e ela non daba abasto. Claro, agora nas aulas meten a dar pasos máis menos. Ela non daba abasto. Estaban revoltos aquel día e dixo o rapaz, 4 anos, recientes, colleu unha así e dixo, profesora, usted non se incomún. Deixe-me. Mirou para os compañeros e dixe, calade, cona. E calaron e dixo unha nena, profesora, dixo cona. Dixe, bueno, pero funcionou. E outro día foi ao revés. Outro día era ele o que non estaba de quiero. A profesora esta estaba reprendendo, poñéndolle, cousa que eu creo que casi todos fixeron alguna vez, poñendo de exemplo a outros, non? Ela decía, mira os teus compañeros, que ven que se aprendían, moito aprenden. E ele mirou así e dixo, mire, profesora, como lle digo ao avó, cada un anda ao seu, non sei o que anda ao meu. E entón, iso quere dicir que é posible. Os nenos de 4 anos teñen inteligencia e saben aplicar, non usan a mímesis simplemente, non colocan por miméticamente, non, saben aplicar. Por qué? Porque son listos. E poden ser listos en galego tamén. Eso opto por a recría. Vou dicir dúas cousas na máis, para que me quede algo para dicir nas outras dúas intervencións. Por alusións, eu traballei 10 anos nunha residencia aquí en Lalín. Entón, claro, este libro para mí, hasta onde cheguei, non minte nada. Durante 2 anos eu estive facendo un estudo, collendo a prensa, collía 3 xornais e mirando a ver como saían as residencias reseñadas, en que noticias, e o 99% das ocasións saían nas páxinas de sucesos, única e exclusivamente. E cando eu empecé a traballar, a miña labor era de animador sociocultural, desto que estar sempre hasta o momento falta, non hai traballadora social, directora. Acordome que para empezar a facer a ficha biográfica, porque para empezar a traballar eu non chego con propostas, eu teño que saber con que trato para ofrecerlle as cousas que eles mesmos queiran. Entón, levoume máis ou menos un mes tratando con cada un, así, falando informalmente. Eu iba poniendo o meu estarillo de quen era cada persona, de onde viña, que quería aprender, que quería saber e que podía dar. Tirando por Nadal, fixenlle unha enquisa tamén verbal e pregunteille sobre a ilusión. Tiña ganas de saber de que tiñan ilusión. Pero preguntei-lles primeiro de que tiñan ilusión cando eles eran nenos. E deronme 2 respostas, basicamente, non? Unha resposta era que tiña gana de pan
e outra que tiña gana de azúcar. E despois pregunteille de que tiña gana agora. E as respostas foron 3 maioritarias. A veces alguna persona collía 2 destas. E estas 3 eran: tiña gana de volver para a casa, tiña gana de sanar e tiña gana de morrer. E iso era a realidade do día a día. E aí é onde eu tiña que facer de modo que polo menos non tuveran tanta gana de volver para a casa, porque no 100% dos casos non podían, ni que si tuveran gana de sanar, evidentemente, pero que non lle acordara tanto, e que non tuveran gana de morrer, basicamente. E recollín, estuve todos os anos, cando escoitaba algo que eles decían, que a mí me chamaba a atención, apuntaba. Entón, levei un diario durante os 10 anos de traballo e recollín aquí unhas poucas frases que eu fui tomando. Celia do Campo, que era unha muller da Sexta, decía algo como, non decía algo textualmente: sanar non sanamos e morrer non morremos. Outro día decía: na miña casa teño moita xente e non me ven ver ninguén. E despois nunha conversa, Manuel Lorenzo, con unha señora que se chamaba Carmen, decía Manuel Lorenzo: estou medrando como as silvas. E decía ela: aquí non medra ninguén. E decía ele: aquí medra todo o mundo. E justamente, non sabes a catete, pero sabes que por lo menos unha persona ten así algo. Por Iglesias Espiño dixo unha das cousas que como imaxe máis me gustou sempre recordar. Decía: non somos nada, somos unhas poucas patacas sin sal. E decía outro día: Dios día sempre boa no mundo, que esa non esquece nunca. E algo do que nós traballábamos a diario era coa súa memoria, coa súa biografía. E só vou dicir unha cousa máis, que xa non sei quen introduciu o primeiro. Xa te vou cargo así para non esquecer o lado que vou. Nun campamento estes que se facían antes dos campamentos en serio que se fixeron, que co mesmo grupo de nenos estuvemos 3 anos ali. Antes facíase vir un día, chamar a prensa e as fotos sempre din bonitas, pero que din? Pois mitad ou menos que iban ali non querían volver. Non querían, porque moitos saíron asustados. E un deles comentou a mí unha profesora que viñera a nai comentar o caso, porque despois dunha visita dunha mañá á residencia, e eu non traballaba ali, chegou unha nai e dille: mire, perdón, pero onde os levastes? E o rapaz non sabía decir. O rapaz o que lle dixo foi: mamá, hoy nos llevaron a ver a los marcianos. Esquecéndoselle de que os van a ver aos ancianos. E iso é literalmente eso. E ahora sei o que pasa.